Que tal, saúdos? Como están? Moi bons días. A piques de pechar este 2022 imos sumarnos a unha celebración aos 200 anos da Deputación de Ourense. Desde a súa constitución no ano 1822 desempeñou un papel importantísimo en diferentes ámbitos, desde obras públicas, educación, cultura, beneficencia, pero como foi mudando ese papel, como medraron as súas competencias e por que é clave a Deputación, a institución provincial, por que foi clave no desenvolvemento desa provincia. Bueno, pois de todo isto imos falar hoxe desde aquí, neste encontro digital que lles ofrecemos, como sempre, desde o plató da redacción central de La Voz de Galicia, dese bicentenario, deses 200 anos da Deputación de Ourense, que, por certo, bueno, pois motivou moitas actividades ao longo destes últimos meses, unhas xornadas internacionais sobre a orixe das institucións provinciais no século XIX, tamén unha exposición que permitiu recopilar información, documentación, expoñer pezas desde imprenta, ata tamén elementos relacionados pois con algo moi ligado a Ourense, como é o termalismo. Hoxe de pasado, de alguna maneira, de evolución sobre todo, pero tamén, como non, de futuro, neste encontro digital para que contamos coa presenza de dous convidados. Desde a distancia, José Manuel Baltar, presidente da Deputación de Ourense. Benvido, que tal? Moi bo día. Hola, bo día, encantado de estar convosco. Grazas por acompañarnos. E aquí, máis preto, Eduardo Cebreiros, ele profesor de Historia do Dereito da Universidade da Coruña. Benvido tamén, bos días. Encantado, un placer. Bueno, cos dous imos ir conversando, imos ir repasando, como digo, moitos fitos, moitos momentos. Presidente, de contado escoitamos ao profesor Cebreiros, que seguro que nos ilustra sobre a historia, pero como nos ubicamos na orixe da institución provincial, neses primeiros pasos, neses primeiros momentos, sobre todo, que destacaría desa parte da historia? Bueno, eu destaco que as deputacións son fillas do liberalismo da Constitución de 1812, que corresponden a unha organización territorial que é a provincial, que xa ten os seus antecedentes no Imperio Romano, que desto sabían bastante, e que isto quere decir desconcentración, descentralización, goberno máis próximo á veciñanza, que estas institucións, estes gobernos provinciais, non son en absoluto unha anécdota, ninguna illa. Hoxe, 200 anos despois, pois existen en toda a Unión Europea, agás en Portugal e en Italia, que as medio suprimiron, pero que están voltando a esa organización e que se trata pois de achegar un goberno á veciñanza que non só no caso de Ourense, sino en toda España, mesmo Madrid, estas comunidades autónomas uniprovinciais, antes tiñan a súa deputación. As deputacións, por suposto, de Ourense, pero as outras tres galegas, foron claves na configuración do Estado autonómico para que xurdiran as comunidades autónomas que teñen 40 anos de vida, pero que se hai algunha institución chegada cercana aos concellos, que son a organización básica, son as deputacións. Non hai ninguna dúbida. Todos sabemos que a administración máis cercana é a local, pero a administración máis cercana aos concellos é a deputación. Por iso, máis que nunca, 200 anos despois, temos que reivindicar o seu protagonismo. Eu teño a responsabilidade de presidir a Asociación Europea de Gobernos Provinciais, Partenalia, que son máis de 1.200 gobernos provinciais. Son vicepresidente tamén da Confederación Europea de Poderes Locais Intermedios. Este é unha deputación caracterizada polo seu traballo en rede, tanto a nivel nacional como a nivel internacional, e, por suposto, reivindicar o noso protagonismo, reivindicar tamén esa falta de legitimidade que algún poidera decir democrática a hora de elixir os seus membros, porque non somos elixidos directamente pola veciñanza, é unha elección en segundo grado. E en España sí se elixen directamente os consellos e os cabildos insulares e as diputacións forais vascas, pero dende aquí, dende sempre, dende hai anos, reivindicamos esa elección directa para que teñan un achegamento máis preto a veciñas e veciños, non só desta provincia, sino en toda España. Somos esenciais na configuración do Estado actual e, por suposto, somos unha institución con moitísimo futuro, porque os ventos siguen indo por achegar
os centros de decisións ao territorio e aí están as deputacións. Se non existiran, habería que inventalas. E o que fixo a Constitución Española do 78 pois foi darlles esa carta de natureza aos gobernos provinciais, son os gobernos de seu das provincias, e co traballo que facemos día a día, sen dúbida, pensamos sempre en clave de concellos. Aquí temos 92 concellos, estamos focalizados para os de menos de 20.000 habitantes, que son todos agaso da capital, pero na capital o peso da Deputación é fulcral, dende o teatro por excelencia da cidade, que é o teatro principal, o pabillón de deportes, que é onde se congrega maior número de ourensáns, o Pazo dos Deportes tamén é da Deputación, o Centro Cultural por excelencia, o Marcos Valcárcel tamén é un edificio e de xestión tamén de titularidade provincial, en definitiva, unha institución feita por e para Ourense. Imos botar a vista atrás, eses 200 anos, profesor Cebreiros, como eran? 1822, esa orixe, primeiros pasos da Deputación de Ourense, como era nese momento? Como se configurou? Bueno, o que é a orixe da Deputación márcase nese trino liberal, pero, claro, isto témolo que entender, como dixo o presidente moi ben, no liberalismo, sobre todo froito da Constitución gaditana de 1812. Aí é onde no texto constitucional xurden as deputacións provinciais como as institucións encargadas do goberno da provincia. Polo tanto, o primeiro que hubo que facer é establecer unha nova ordenación do territorio, como se chamaría, se diría hoxe, non? Ese era o primeiro, un dos moitos problemas que xurdiron nesa época, era a ordenación do territorio. Eles tiñan claro que a división, o espazo, non era o adecuado, que había que dividir España dun xeito diferente e diverso. Como estábamos en guerra cos franceses, non era o mellor momento para facelo, non? Entón, fíxose unha división territorial provisional. E ali, a única provincia era Galicia, en xeral. E, polo tanto, nesa primeira etapa do 12, logo chegou outra vez o absolutismo, pero neses primeiros anos, Galicia era a única provincia. Entón, constituíuse unha deputación única para Galicia. Entón, nese período estaba unha única diputación. Logo, xa co trienio liberal, é cando xurden as catro provincias que temos agora. Claro, a diferencia é que naquel intre era a Coruña, Lugo, Ourense e Vigo. Vigo era a cuarta provincia. Entón, ese é o marco froito da discusión das Cortes Extraordinarias de 1821, debatiron os proxectos que había anteriormente, e un decreto de 27 de xaneiro de 1822 é o que dá a carta de nacemento destas 4 diputacións e, polo tanto, tamén da Deputación de Ourense. Estas deputacións nacen abrazadas á Constitución. De feito, xa antes, no 13, esa Deputación Única de Galicia, nesas proclamas tan liberais que se facían, nunha delas dicía eso de el libro, el texto de la Constitución será toda nuestra biblioteca. Ese era o punto de partida. Bueno, pues nese marco liberal, en 1822, xurde a Deputación de Ourense o 26 de maio, previamente, por resumilo así de feito rápido, previamente aparecera o xefe político. O xefe político era o órgano unipersonal encargado do goberno da provincia xunto ás deputacións que eran os órganos colexiados, non? Entón, a provincia estaba na man do xefe político e das deputacións. O xefe político de Ourense, Pedro Boado Sánchez, foi o encargado de pôr en marcha as eleccións para nomear os deputados provinciais, que eran 7 deputados provinciais, o intendente, que tiña unhas funcións máis económicas, e o propio xefe político, que era o presidente da Deputación.
o primeiro presidente da Deputación era Pedro Boado Sánchez e agora temos tamén o actual presidente. Pechamos o círculo polo de agora. Menciona o profesor Cebreiros, presidente, esa data ese 26 de maio, non? Que desde este ano, bueno, comezará o próximo no 2023, pero vai ser o Día da Provincia, non? Sí, ese foi un dos anuncios que fixen no inicio desas xornadas con expertos internacionais que tan magníficamente dirixiu o profesor Cebreiros e, por suposto, que neste ano fíxese que coincide 2 días antes das eleccións locais do ano 23, E entón, pois, vamos a ver se o mellor esas cuestións que teñen que ver coa sombra ou con estar en campaña electoral aconsellan facer ou non ese acto, pero evidentemente no 23 temos que facelo porque nos reivindicamos esta cuestión, non? E tamén sabe o profesor Cebreiros que vamos a traballar para elaborar unha especie de proposta para que esas eleccións que reivindicamos que sexan directamente por parte da veciñanza, pois teñamos un texto sobre o que traballar, que fale tamén das incompatibilidades dos deputados provinciais, dos requisitos para... Son inelexibles, a mí non me parece normal que un alcalde sexa presidente de diputación, porque se é alcalde e se presenta nunhas eleccións dicindo que todo o seu tempo o vai empregar a disposición do seu concello, me imagino que non terá tempo para dedicarlo á deputación, non? E ao revés, unha deputación, un goberno provincial, exixe as 24 horas ao día, os 7 días a semana, para pulsar o sentido da provincia, para imaginar, programar e planificar. Vostede sabe que é aquí en Ourense a única provincia onde unha formación política dice quen é o seu candidato a presidir a Deputación e esa formación política presenta un programa de goberno para a Deputación. No caso deste mandato 15-19 incluía 146 medidas concretas indicando hora, día, mes e ano de posta en marcha de cada unha delas para que a veciñanza que se vai a pronunciar nunhas eleccións locais pois sepa tamén que desas urnas non só salen os concellos, sino que sale o goberno da provincia. E debería exixírselle ás formacións políticas que compiten electoralmente que pensen en clave de provincia, porque as provincias non son só circunscripcións electorais. As provincias teñen autonomía para a xestión dos seus respectivos intereses, teñen un goberno de seu e teñen un interés xeral provincial que existe que lle corresponde defender a súa deputación. Vamos a seguir pensando en clave de provincia, na que hoxe estamos, na de Ourense. Antes, para pechar esa orixe, ese 1822, profesor, un pouco máis sobre o momento, o ambiente que se vivía nese momento, cando se deu saída a Constitución da Deputación de Ourense. Sí, bueno, o que era a situación era vivíase fundamentalmente unha etapa de liberalismo iniciada no ano 20, en 1820, pero chea de problemas, porque claro, hoxe en día falamos ás veces das dificultades económicas, pero a Deputación de Ourense, a que eu coñezo máis, pero pódese dicir dentro da escasa documentación do trienio, pasou tamén na Coruña, non tiñan cartos para traballar. A Deputación de Ourense comezou cos espazos prestados polo Concello, incluso os taboleiros, as sillas, eran prestadas. Entón, había basicamente dous grandes problemas. Un era o económico, non había fondos, tamén había que dicirlle a xente, hai que tributar, eso non é un bo comezo fácil, ou doado, non? Pedirlle cartos a xente, era difícil a situación económica, había que, o obxectivo básico era conseguir cartos, e por outra banda, o problema dos facciosos, o absolutismo estaba por aí presente, a situación non era unha situación tranquila. Entón, esa loita entre liberais e absolutistas que de vez en cando esos facciosos que atacaban en non sei que, e de feito logo voltou o absolutismo.
Esa é a situación xeral na que traballaron esa Diputación e esos deputados. Era unha situación complicada onde lograr facer cousas era moi complicado. Ese é un pouco o estado da cuestión. Por eso tamén eran tan habituais esas proclamas, esos discursos así un pouco pomposos de chamada ás liberdades. O liberalismo trae un novo tempo con a igualdade da xente, fora privilexios. Bueno, era unha situación que, home, a min non sei, pero gustaría vivir ese momento, claro, principios do 19, con esa revolución que supuxo a Constitución gaditana. Foron tempos, probablemente, moi duros, pero tamén, bueno, interesantes para traballar. Pero, claro, foi tamén unha etapa, esa primeira da Deputación, das 4 Diputacións, que durou un ano dende maio de 1822 ata o verán do 23. Foi esa primeira etapa moi curta. Porque despois que seguiu a continuación? Despois chegou o absolutismo do 23 ao 33, cando morre o rei, e logo sí, xa as deputacións, digamos, como hoxe as coñecemos. De feito, eu agradezco ao presidente tamén a sensibilidade que tivo cando eu lle propuxen: mire, presidente, estaría ben celebrar o bicentenario porque hai unha certa corrente que dicía que as deputacións, estas 4, xurdiran máis tarde. Fálase moitas veces, aínda hoxe, de que as deputacións xurdiron en 1835, cando non é certo. É certo que xa dun xeito estable e con unha división provincial que é a que hoxe coñecemos. Pero a primeira división foi de Galicia coas 4 provincias e de 1822. É certo que con Javier de Burgos, despois no 33, o mapa cambiou un pouco, moi pouco. A diferencia básica é que existía no trienio neste 1822 a provincia do Bierzo. Esa provincia do Bierzo afectou, sobre todo, a Ourense, porque a parte da comarca de Valdeorras pertencía á provincia do Bierzo. Pero logo as diferencias non foron moitas. Entón, bueno, digamos que, aínda que foi un pouco tempo, ano e medio, é importante saber que esas diputacións xa xurdiron no trienio e non en 1835. O que pasa que sí que a partir desa data hai documentación máis ou menos consistente, digamos. Do trienio é difícil ter documentación directa que nos permita coñecer como funcionaron estas institucións provinciais, eso sí. Bueno, di o profesor Cebreiros, non? Que é interesante recuperar e estudar como era, non? Como se constituían estas institucións, que momento se vivía, que ambiente. Interesante tamén coñecelo da súa man neste encontro que lles estamos ofrecendo nesta mañá. Contádenos tamén por que a voso xuizo, presidente, profesor, foi vital, foi clave a Deputación de Ourense no desenvolvemento, nos pasos, no día a día desta provincia. Sobre todo, por que considera que foi tan importante, presidente? Bueno, creo que cada día, en cada momento, en cada punto da provincia, se sabe da importancia da Deputación. Unha institución tremendamente consolidada. Falaba o profesor dos seus inicios, pero son uns inicios que, se ahora nos retrotraemos no tempo, o ano 81, a ese 6 de abril, que foi cando se aprobou o Estatuto de Autonomía para Galicia, que cumpriremos ano 23, 42 anos, e falamos hoxe da Xunta de Galicia, e daquela empezaba sendo un piso ali no centro de Santiago, unha aventura autonómica que foi similar en todas partes e que foi o crecemento dunha administración que hoxe é tan importante, pero que cando a Diputación xurdiu non existía. Ahora
Non é o momento, por exemplo, da Constitución do 78. No 78 non había autonomías. No 78 nadie sabía que era eso das áreas metropolitanas. No 78 non estábamos na Unión Europea. Por iso, cada momento ten a súa relevancia e hoxe en día, máis que nunca, faise tremendamente urxente reivindicar o papel da Deputación. Nos, que somos, además, a Administración Pública de España que aproba primeiro os orzamentos do ano seguinte, nos no mes de setembro aprobamos os orzamentos do ano que ven, é dicir, os orzamentos do 23 xa os aprobamos en setembro do 22, en setembro do 23 aprobaremos os do 24, levamos así varios anos, esa planificación e esa previsibilidade dota de seguridade xurídica aos concellos que xa saben o día primeiro de ano que contan con axudas dentro dos plans que poñemos en marcha de obras, de servicios medioambientais, de eficiencia enerxética, culturais, servicios sociais municipais. En definitiva, se non houvese este goberno, pois a situación sería crítica, tería que asumir as súas funcións outro goberno supraterritorial, falo da comunidade autónoma ou do nacional, pero evidentemente a situación faría un crack administrativo que hoxe todos entenden. Eu, porque foi aquí en Ourense onde comenzamos coa Conferencia Nacional de Presidentes de Gobernos Provinciais, que ahora xa é un evento anual que comparten todos os gobernos provinciais de España. O 6 de febreiro próximo, que fago 11 anos como presidente, aquí se celebrará a Comisión de Deputacións e Gobernos Provinciais e Insulares de España. Será Ourense o foro do goberno provincial español. Pois daquela, cando montamos esa conferencia, no ano seguinte que nos reunimos en Badajoz, o presidente da Comunidade Autónoma de Extremadura, Fernández Vara, pronunciou esta frase que todos aqueles que saiban da importancia da Deputación, creo que fai falta moita pedagogía en moita xente, fundamentalmente en moita xente que está na política, dixo que cando un veciño ten un problema, chama ao alcalde ou alcaldesa, pero que cando un alcalde ou alcaldesa ten un problema, chama ao presidente ou a presidenta da Deputación. E iso dice un presidente dun goberno autonómico porque sabe da inmediatez, da axilidade na resposta, do coñecemento do territorio, da xestión directa que se fai de moitas das nosas competencias e porque, ademais, nós decimos que, aínda que non sexa da nosa competencia, calquer problema que teña un veciño é da nosa incumbencia. É dicir, temos que poñer todo da nosa parte para conquerir que a situación de mellora do benestar da veciñanza sexa unha realidade. Por iso, e non por outra razón, lideramos o ranking de transparencia de todos os gobernos provinciais de España, son 52. A Deputación de Ourense permanece aí día tras día, porque actualizadamente se revisan os 186 indicadores que se examinan, e para nós pois é unha asignatura fundamental. Por iso a dirección, a área de transparencia e goberno aberto da Deputación é unha das claves do funcionamento desta institución. Despois falaremos un pouco tamén desa comparativa das deputacións. Agora comentaba o presidente esa conferencia de deputacións a nivel estatal, pero tamén mencionábamos que son un órgano moi representativo no resto de Europa. Profesor, na súa opinión, se nos fixamos nesta provincia, Ourense, por que foi clave o contar desde o 1822 cunha institución deste calado? Bueno, todas as deputacións que xurden neste período do 22, o punto de partida é a Constitución de Cádiz, que di que as deputacións, o seu labor principal é o fomento da provincia, a prosperidade. Nestas proclamas e nestes discursos, as institucións e os xefes políticos sempre falaban de a felicidade, la felicidade, dicen todos estes textos. É un bo punto de partida, non? Logo, habería que ver como se consigue esa prosperidade, ese fomento, pero no caso da de Ourense, basicamente, os seus traballos foron en 3 ou 4 sectores principais, non? Nese sentido, e xa o dixo tamén antes o presidente, históricamente a aparición destas deputacións víase como algo fundamental para acercar
aos cidadáns o goberno. Dicía o antigo, o último dos xefes políticos de toda Galicia, dicía, a aparición destas 4 diputacións o que vai facer é poder que se poida gobernar un territorio como era Galicia, que tiña 1.200.000 ou 300.000 habitantes, e claro, naquelas datas, que o goberno de Galicia estivera, digamos, en Coruña, porque era onde estaba o xefe político, para un señor que estaba en Ourense, eso era lonxe non, o seguinte. Entón, a posibilidade, esa cercanía da que falaba tamén o presidente, foi básica a hora de desenvolver os distintos campos de actuacións, que non sei se queres que falemos agora. Sí, pode mencionalos, despois preguntámoslle tamén ao presidente. Históricamente, hai 3 ou 4 campos onde as deputacións penso que foron fundamentais. Xa non só neste pequeno espazo do trienio onde é máis difícil atopar isto, claro, pero sí despois xa dende 1835 ata o século XX, digamos, hai, penso que 3 ou 4 ámbitos onde a Deputación desenvolveu un papel fundamental. Primeiro, as obras públicas. Hoxe falamos da chegada do AVE. Eu, como ourensán, pois, chego estes días, cando vou por Ourense, atópome ali e tanta xente de Madrid, o AVE, hoxe falamos do AVE, e fai uns anos da chegada das autovías e todo isto a Galicia, non? Que, por certo, tamén conmemorou hai un ano, hai un ano chegaba por primeira vez, non? Esa alta velocidade de Ourense. Claro, pois esa situación, se imos ao 19, pois as primeiras preocupacións da Deputación foi aquela estrada a Castela, a Madrid, que partía de Vigo. Os primeiros anos era lograr esa ansiada estrada que comunicase Vigo con Villacastín e logo con Madrid. De feito, históricamente, esa estrada pasa por diante da sede da Deputación Provincial de Ourense, esa estrada. Entón, estradas e o ferrocarril. O ferrocarril chegou a Ourense en 1800, a primeira locomotora chegou a Ourense en 1881, hai un poema de Curros Enríquez moi coñecido que conmemora isto, pero dende a segunda metade do século XIX a Deputación formou parte da sociedade que construía ese ferrocarril. A actividade de obras públicas, digamos, foi moi interesante, incluso a documentación da Deputación de Ourense conserva un fallido intento de unha vía estreita que comunicase Ourense con Portugal, co sur, coa zona de hacia Bande, Celanova, que logo non se podido facer, pero hai documentación deses intentos. Entón, ese é o primeiro Obras públicas. Cales máis? Despois, todo o tema de beneficencia e hospitais, eso é básico. Hospicios, inclusas, e os hospitais caen na man da actividade da Deputación. Non se pode entender o 19 sen esa actividade de fomento da Deputación. Os hospicios, o hospicio de Isabel II, e logo os hospitais. Hoxe, temos na memoria o Santa María Nai en Ourense, antes o hospital que estaba nas Lagoas, que hoxe é o campus universitario, pero o Hospital das Mercedes, o Hospital de San Roque tamén caíu da man da Deputación. Todo ese traballo de beneficencia e de hospitais é básico. E quédanos un? Bueno, quédanos un e medio. O outro podería ser a instrucción pública. Se collemos os datos de analfabetismo dos boletíns que hai de ensino de mediados do 19, resulta que o analfabetismo era un dos grandes problemas, polo menos da provincia de Ourense. Poño un dato. No Partido Xudicial de Bande, según as estadísticas que eu coñezo
de 15.000 habitantes que tiña Bande, só había 6 mulleres e nenas que souberan escribir. 15.000 e pico. Entón, ese era o punto de partida. De aí, pois, as deputacións, no inicio, tiñan que examinar os mestres de primeiras letras, que era un traballo do que temos datos, pero logo, a partir do Plan Pidal de 1845, as deputacións traballaron moi fortemente co tema da ensinanza secundaria, digamos, do ensino de segunda enseñanza, os institutos, digamos, de hoxe. Entón, o primeiro centro de ensino de segunda ensinanza en Ourense era da Diputación, e a partir de aí creouse logo xa a finais do 19 o instituto que hoxe é Otero Pedrallo, que era o instituto que era da Diputación. Esa é outra das grandes campos de actuación. E logo eu destacaría ese medio que pode ser tamén que é a cultura. Desde os primeiros bolseiros, pintores como Ramón Parada Justel, escritores, recibiron bolsas da Deputación. E, por suposto, logo, o traballo de marketing que fixeron institucións como culturais, como por poñer un par de exemplos, a Coral de Ruada ou a Real Banda de Gaitas, coa súa escola, todas estas institucións culturais, musicais en concreto, que van polo mundo adiante contando o que é a nosa cultura, non? Esos son logo o servicio de publicacións, logo toda a actividade de festival de cine, actividades de promoción premios literarios, é unha actividade, esta xa máis de hoxe, pero todas estas... Pero así nos achegando máis ao presente, é unha etapa máis recente, polo menos pola que tamén lle queremos preguntar ao presidente, desde esa orixe que mencionaba o profesor Cebreiros ata esta etapa. Mencionaba antes, presidente, tamén servizos sociais, equipamento, tamén na actualidade, eficiencia enerxética, sobre todo, que exemplos citaría ou que máis exemplos citaría desa contribución da Deputación na provincia ourensa? Bueno, eu creo que son moitos e son potentes, non son para nada anecdóticos. Falaba o profesor dese hospital provincial de Ourense, pero falamos neste século XXI do papel decisivo tamén da Deputación no tema dos accesos, o gran hospital que temos hoxe aquí na capital, na provincia, que é un dos punteiros, a vanguarda tecnolóxica de España, e aí en cooperación coa Xunta de Galicia, porque a cooperación é a palabra clave. Eu creo que a Diputación é cooperación, e a cooperación en política chámase Deputación. Somos o exemplo maior e mellor de cooperación a todos os niveis. Falaba do tema da formación, que tamén é un eixo clave no desenvolvemento dunha sociedade. Falaba dos centros de ensino, pero tamén, por que non, da Biblioteca Provincial, un exemplo, que alberga uns fondos de altísimo valor e que tamén xestionamos directamente, e que tamén neste século XXI contribuímos, porque foi unha proposta nosa, tamén levada á práctica coa cooperación coa Xunta de Galicia, o abrir as portas do Centro Galego de Innovación da Formación Profesional, Eduardo Barreiros, que nos convirte na capital da FP non só en Galicia, sino tamén no norte de Portugal. E fala das obras públicas, ese AVE que estrenamos o 20 de decembro do ano pasado, pois nós tamén temos aves que adecentar todos os días con máis de 1.850 kilómetros de vías provinciais, que é como desde Ourense a Frankfurt en línea recta, que comunica os núcleos de población da provincia e que fan que sexamos esenciais tamén na súa conservación e mantemento, ademais das vías locais. Eu creo que a Deputación, e outro decía Buciños, a quen nomeamos fillo adoptivo da provincia de Ourense, o gran escultor, heredeiro desa xeración tamén increíble, berce do pensamento político galeguista, que foi a xeración Nós, da que se cumpriron no ano 20, 100 anos da aparición do primeiro número da revista, pois decía Buciños que sería de Ourense sin a Deputación, que parece unha pregunta, unha reflexión
que se facemos algús dos que estamos na xestión pública, pois ten o valor que ten, porque conocemos, pero que faga alguén da cultura, que faga e que diga que temos hoxe o Festival de Cinema de Galicia, porque a Deputación decidiu que seguira en pé e poñer a vanguarda e celebraremos no 23 a 28 edición, ou dicir que aquí a Ourense ICCWI, que é o marco das industrias culturais e creativas a nivel estatal, tamén creo que cumplimos 8 anos no 23, un evento de referencia a nivel nacional, ou por que non dicilo, da man da Barcelona World Mobile, poñer en marcha a Mobile Week en Ourense, o único territorio de España con carácter provincial que merced ese acordo con ese xigante da tecnoloxía, convirte Ourense durante unha semana en centro de vanguarda de últimas tendencias de digitalización, que a digitalización debera ser un dereito fundamental nunha hipotética reforma constitucional, pois creo que é estar na vanguarda. Por eso, como dixen antes, para nós é unha exixencia estar en todas as redes nacionais e internacionais posibles. Creo que esa é a clave de que estemos a xestionar tantos fondos non só de orde comunitario, sino tamén da man do goberno estatal, que eu forme parte da Xunta de Goberno da Federación Española de Municipios e Provincias, onde hai 25 representantes do municipalismo español, e só 2 somos presidentes da Deputación, pois dá unha visión do territorio que pensa nese 90% de concellos de España que ten menos de 5.000 habitantes e non só nas grandes cidades, porque aquí, falando de reto demográfico, xa hai tamén unha administración esencial en abrir os ollos a Europa, onde cada mes teño que acudir ás reunións, ben sexa de Partenalia ou da Asociación Europea de Cidades Históricas Termais, que tamén presido, é que ese discurso do territorio teña cada vez máis pegada. Por eso, dende Ourense, estamos perfectamente capacitados como Deputación, como Goberno Provincial, para reivindicar a súa existencia. O decían, e o dixo algún especialista, somos enfermos con saúde de ferro. É dicir, houve moitos intentos de menoscabar o seu papel. De feito, hai anos que non se fala pois desa desaparición ou supresión das deputacións, que era unha teima nalgúas formacións políticas, e a resposta a por que agora non se fala deso é ben sinxela, porque agora só somos 11 dos 52 gobernos provinciais os presididos por militantes do partido político do que eu formo parte, non? Entonces, xa se acabaron os problemas, xa a maior parte o gobernan outras formacións, aqueles que decían que había que suprimilas están rentabilizando políticamente ese papel, se dan conta, imagino porque gobernan, do papel absolutamente relevante dos gobernos provinciais, e todo o que eu poida decir, pois, sen dúbida, e volvo a insistir na pedagogía, porque é moi importante saber do que se fala para falar. Por iso me alegra que contar nestes 200 anos e contar no futuro con especialistas da talla do profesor Cebreiros, que sobre a base do coñecemento, da información, dos datos, do dereito comparado, pois saben perfectamente que o papel das deputacións dos gobernos provinciais foi, e seguirá sendo proverbial. Quere apuntar algo o profesor? Antes, deixeme que lle pregunte o presidente, porque isto que nos comentaba ao final, non? En relación á imaxe, á proxección e ao recoñecemento que se lle dá ás deputacións. Que sensación ten, que feedback lle chega sobre a opinión dos cidadáns? Coñecen, recoñecen o que fai unha deputación como a que dirixe? Pois recoñecen perfectamente. O falaba antes, por exemplo, o profesor Cebreiros da Real Banda de Gaitas. Para nós a cultura se escribe con mayúsculas. Para nós a cultura e a identidade é un elemento irrenunciable. A marca e a identidade, non? O signo, ese símbolo de Ourense, e a xente sabe perfectamente as funcións que facemos. O saben mellor alcaldes e alcaldesas, que saben que se teñen que plantexar algunha cuestión, e a xestión municipal é moi dura, teñen que contar con aliados da talla dunha deputación provincial que está a kilómetros do seu concello e co que teñen unha accesibilidade directa co seu presidente e co seu goberno. Entón, como dixen ao principio, para que esa sensación de coñecemento sea total, ten que existir esa votación directa por parte dos veciños e das veciñas. E para iso fai falta tamén moita pedagogía dentro das propias formacións políticas nosas. Eu o pido na miña, o pedimos tamén nese debate sobre o estado da provincia, que só de momento en Ourense se celebra
nas 4 deputacións galegas, só en Ourense, para falar da provincia, aprobar propostas de resolución, como se fora un debate sobre o estado da autonomía ou de política xeral a nivel nacional, porque creo que esa é a eiva fundamental, porque claro, presentarse diante dos electores dicindo temos un candidato a deputación e ten un programa para desenvolver nos próximos 4 anos é unha idea forza moi importante que sen dúbida sitúa as deputacións no papel predominante que deben e seguirán tendo. Profesor, que quería comentar? Sí, bueno, eu por tocar un tema máis actual, aínda que eu móvome máis na historia, non? Pero nós en maio celebramos o bicentenario da Deputación de Ourense, pero logo en outubro estiven en Tarragona, porque eles tamén celebraron o seu bicentenario. Chamoume a atención, falando off the record, non? Coa presidenta da Deputación e co vicepresidente, que os dous non eran de forzas políticas, como di o presidente, non eran do PP, eran de Esquerra e de Junts, falaban da Deputación e un dos comentarios ali era nós aquí en Tarragona estamos a desenvolver a banda ancha en pequenos núcleos rurais onde ninguén, se isto non o fai a Deputación, ninguén o vai facer. Porque a ninguén lle interesa, ninguna compañía, digamos, privada vai no facer. Isto só podemos facer nós. Entón, eles, a min, a verdade é que chamoume un pouco a atención como defendían ese interese pola Deputación. De feito, fai anos, un profesor de Dereito Administrativo moi coñecido usaba a sabedoría popular para explicar isto do éxito das deputacións, non? E dicía, algo terá a auga cando a bendicen. Algo farán as deputacións, porque, aínda que houbo moitas veces, ou al menos históricamente, pódense atopar un par de datas en que, bueno, as deputacións, hai que cargarse as deputacións, o feito é que aí seguen, e seguen por algo, non? Tío presidente, pois eso, na etapa constitucional, cando surden as autonomías, pero xa a primeiros do século XX, na ditadura de Primo de Rivera, tamén hubo aí un intento de un certo regionalismo que dicía, bueno, pois as deputacións teñen que desaparecer, que pode ser, bueno, salvando as distancias, o que coa chegada da Constitución do 78 plantexouse no tema coas autonomías, non? Co estado das autonomías. Pero algo terá a auga cando a bendice. Bueno, imos pechar, ademais, preguntando yo, presidente, polo futuro. Estamos hoxe, de alguna maneira, festexando tamén estes 200 anos, o 200, este aniversario tan redondo da institución provincial da Deputación de Ourense. Se mira o futuro, cara onde lle gustaría que camiñara a Deputación, presidente? Cales deberían ser esos bloques estratégicos, esas liñas estratégicas, non sei se que debería incorporar ou que nas que debería seguir consolidando a súa presenza, o seu traballo? Bueno, eu quero traer ese último comentario do profesor Cebreiros, de algo terá a auga cando a bendicen, porque precisamente a auga, sendo Ourense o territorio con maior potencial termal de Europa, vai a ser o que convirta a actual sede da Deputación Provincial, o Pazo Provincial, nun gran hotel balneario de referencia en Europa. Ese, sen dúbida, vai ser un motor non só da cidade, senón da provincia, e vai ser tamén obra da Deputación, unha decisión da Deputación, como no seu momento poñer a disposición da posta en marcha e desenvolvemento do campus de Ourense non só os terrenos necesarios, sino tamén colaborar na posta en marcha dos seus edificios. E a Deputación, pois a figura da Deputación, primeiro, ten que pasar por esa reforma do réxime electoral para que sexan directamente elixidos pola veciñanza, como pasa en case que todos os países da Unión Europea con respecto aos gobernos provinciais, e segundo, dotar de maior fortaleza a esa condición, como digo eu, de grandes consultoras dos concellos. É dicir, os concellos que teñen poucos recursos económicos, que teñen tamén poucos recursos humanos, de profesionais, de urbanistas,
de asesores xurídicos, esa cooperación xurídica técnica, pois tamén a Deputación ten que seguir fornecendo ese papel con equipos no ámbito que falei do urbanismo, pois creo que as deputacións a nivel provincial, os gobernos deben ter tamén unhas competencias que noutros países europeos teñen, porque o urbanismo se entende mellor dende a cercanía ao territorio. É moi frío legislar dende un despacho en Bruselas sin ter coñecemento exacto das condicións e das características sociais e económicas de cada punto da nosa xeografía, e ese papel de gran consultora dos concellos, ese papel de cooperadora por excelencia en distintos programas que estamos levando a cabo, non só os Next Generation. Nós fomos o primeiro goberno provincial de España en contar con unha estrategia para eses fondos, pero tamén para os do marco financiero plurianual 21-27, da man tamén dos concellos, coa máxima participación, sendo, como digo, administracións esponxa, que teñamos a capacidade de recibir calquer tipo de proposta de calquer veciño e madurala e revisala para convertila, sen dúbida, en algo que axude o desenvolvemento do noso territorio, pois creo que ese é o perfil que deben ter as deputacións do futuro. Líderes do seu territorio, aliados indiscutibles dos concellos, por suposto, planificadores, previsores, xogar coas cartas sempre boca arriba, e iso pasa tamén con que os seus dirixentes sexan elexidos directamente pola veciñanza. Aquí non vale que sexa o resultado das eleccións, o que sexa, as eleccións locais, e nas deputacións, as formacións políticas, dice, bueno, vamos a situar de presidente a este alcalde, ou a esta teniente alcalde, que ademais siguen sendo alcaldes e tenientes alcaldes de concellos que evidentemente non fan que o seu tempo o empreguen 100% en desenvolvemento da provincia. E fai falta moita visión de provincia, porque a visión de provincia reforza a visión autonómica e, sen dúbida, o resultado da xestión pública a nivel estatal e comunitario. Bueno, pois este repaso que fixemos hoxe pola historia da Deputación de Ourense, fixense que comezábamos nese ano 1822, ano da súa Constitución. Este ano, que está a piques de pecharse, como lles dicía ao inicio, conmemorouse este bicentenario, eses 200 anos, e hoxe agardamos que fose do seu interese todo este repaso que fixemos nestes minutos. Os nosos parabéns a ambos os dous, ao profesor Cebreiros como coordinador do bicentenario, tamén ao presidente por cuestións obvias, e o noso agradecemento por acompañarnos neste encontro digital. Eduardo Cebreiros, profesor de Historia do Dereito da Universidade da Coruña, grazas por acompañarnos. Un placer. E tamén, como non, ao presidente da Deputación, a José Manuel Baltar. Graciñas. Moitas gracias, un placer e a vosa disposición. Como se soe dicir nestas circunstancias, que cumplan, que celebren moitísimos anos máis. Grazas tamén a todos vostedes pola súa atención. Pechamos así este encontro digital, un dos últimos, desde aquí, deste ano, deste 2022, desde a redacción central de La Voz de Galicia. Moi bo día.